A fotografía para min ten a capacidade de ser moi ambigua, como tamén son eu, non? Ten esa capacidade de reflectir moi fielmente as cousas e ao mesmo tempo todo o contrario. Pero claro, eu formei en Belas Artes, entón ali a fotografía era como unha ferramenta máis, non? E claro, a min interésame, sí, as artes performativas, a instalación, a min gustábame moito a escultura, que tamén é aí como a miña vocación frustrada, porque eu fixen diseño audiovisuais pensando que iba a ter máis saída, e tamén é moi interesante ter eses coñecementos. Pero é verdade que sí, que a fotografía é un pouco como que amarra todos esos ámbitos e sírveme para pensar simbólicamente na realidade, de algunha maneira, non tan documental, pero máis exteriorizando as cousas que non son tan visibles a priori, que tamén para iso me podería servir a pintura ou outros medios, pero xa te digo que me gusta xogar co esa ambigüedade. As temáticas, en realidade, son moi consistentes no meu traballo, que xa levo uns cantos anos, porque é o que me move, o que me interesa, o que me rasca. Porque eu non traballo sobre cousas que teño claras, sino sobre cousas que non sei moi ben como levar na miña vida, que me preocupan, teñen que ver moitas veces cas relacións interpersoais, ca intimidade, ca comunicación entre persoas, non sei, como buscando unha especie de aceptación ou de agarimo, o calor incluso, que por algunha razón pareceme difícil de ter no día a día ca xente. Temáticas máis concretas que traballei pois teñen que ver cas relacións de familia, cas relacións de parella, cas relacións cos meus fillos. Tampouco me permito facelo dunha maneira moi tenra en si mesma, ou seja, os meus traballos sempre tratan de combinar certa amargura ou ser agridulces, ter un pouco de cal e un pouco de area, porque, non sei, quizáis por ser muller considero que se o digo dunha maneira moi doce, pois non se vai a valorar ou non se vai a entender ou vai ser como unha cousa ñoña. E algunha vez que tamén me metín en algún proxecto editorial ou por encargo ou algo así, pois o fui levando ao meu terreo, digamos, como de retratos especiais. A peza Vía Láctea, por exemplo, pois era sobre o Camiño de Santiago, pois levala a sí, autorretrato tamén fago moito, claro, como non dicir isto, pero non é tanto por facer autobiografías, senón que é o material que manexo, entón é como o máis doado. Realmente pediría a alguén que faga o que eu quero que se faga diante dunha cámara, pois non é sinxelo, entón é máis doado así. Pois non teño unha forma de traballar moi concreta, nin uns tempos moi concretos, porque, claro, a vida crúzase, non? Entón, bueno, pois sobre todo sendo muller cruzanse moitas cousas e queres ter tempo para todo, non estou falando só das crianzas, senón dunha vida social, persoal, de desarrollo, de facer outras cousas. Pero o que sí que fago é que traballo por rachas. Cando teño un proxecto, pois me meto como moito máis nese proxecto, e intento concentrarme niso, sí, apartar o demais. Agora mesmo pois teño que estar dando clases, ca tese, as crianzas tal, pois o proxecto, a cámara está collendo unha tempadiña. Moitas veces teño como unha idea previa bastante clara do que quero facer e despois vou a por ela, e algunhas cousas saen, outras non, e tamén intento deixarme fluir co que vaya sucedendo aí, porque é verdade que cousas que eu pensaba que iban a ser un problema ou incluso un erro, pois ao final é o mellor do traballo, que non era o que eu tiña planeado, pero funciona mellor do que eu pensara previamente. Entón, hai que intentar fluir, o que pensas, o que queres e o que sucede diante da cámara como unha especie de performance tamén. Como é o máis recente, o proxecto que fixen cos meus fillos sobre a maternidade, desapego. Bueno, este proxecto en concreto é o máis longo no que nunca estivera traballando, porque dende que naceron, que foron xemelgos, pois non tiven tempo de poñerme intensamente como eu necesito poñerme para facer esas fotos, vídeos, cousas que se me ocurrían, performance. Entón, bueno, pois iba anotando nunha libreta durante anos,
E logo, cando xa, non porque tivera tempo nin máis nin nada, sino porque acabábase a crianza temprana e non me quedaba máis remedio que facelo agora ou nunca, pois me puxen, durante o ano da pandemia, no 2020, pois sacamos un monte de fotos, como moitas veces poñendo trípode, facendo pois eso, como certa escenificación, certa performance, deixando que pasen as cousas diante da cámara, outras veces pedíndolle a alguén que dispare por min cando teño todo máis ou menos claro e me poño e vou facendo, e outras veces sí, pedíndolle a alguén que ten moita menos idea todavía, ou sea a miña nai, ou deixolle a cámara máis ou menos preparada, e a iluminación e todo, e logo pois seleccionar moito dentro de que facemos moitísimas fotos, porque cando non disparas ti pois é máis incontrolable, e editar tamén lle dou bastante importancia á postproducción, na que, bueno, pois me defendo bastante ben. Cando xa tiña todo ese material, no 2021, o que non quería era que se vira en Vigo. Eu prefería que se vira aquí en Santiago ou noutro sitio, entón pasei todo o ano mandando a concursos, a certames, a becas, e non me saiu nada. Nada, cero, patatero. Eso tamén é interesante decilo porque a veces pensamos que, claro, como o que coñecemos xa é a touro pasado, digamos, xa está todo feito, xa, mira, todo foi así, pim pam pum, pois non. Pasei un ano inteiro, incluso, bueno, pois eso, entrevistándome con xente e tal, nada. Ensineillo ao director do Marco porque eu tiña feito ali parte das pezas, polo espacio que me prestaron, simplemente. E entón gustoulle moito e dixo, bueno, pois a ver se facemos unha exposición aquí. E produciron a eles, porque eu tampouco teria podido pagar o custe de producir esa exposición. E ao final foi en Vigo, que era como algo que a mí me poña moito en perigo, dábame moitísimo medo, pero bueno, non se materializaron todos esos fantasmas. A verdade é que o feedback foi bo. Penso que o museo é un espacio que protexe, que se entende o que está a pasar ali, que se fora poñelo en redes sociais, pois outra cousa, outro galo cantaría. É verdade que moita xente me decía, claro, as túas fotos son moi físicas, pero non destilan esa sensualidade ou esa sexualidade, non? Que se soe asociar cos corpos femininos. E penso que é simplemente pois, o lugar dende onde se enuncia, non? É que non se intenta tampouco seducir, non se intenta reproducir ningún tipo de cliché, entón é algo que sucede dunha maneira bastante orgánica, porque en realidade pois, esa forma de mirar está moi definida, esa forma de posar está moi definida. De todas formas, é verdade que incluso cambia según quen este enunciando. O sea, eu podo ver certas imaxes de autoras e cámbiame completamente o discurso sabendo se o fixo ela ou se o fixo un home, inda que as imaxes puderan ser as mesmas, porque se están enunciando dende outra posición. Entón, ás veces non é solamente algo que se percibe nas imaxes, sino que é algo que ten un discurso detrás, que ten unha política detrás, por quen está a dicir eso, quen está facendo uso desa sexualidade e como. Eu son moi discreta a hora de mostrar o meu traballo, tamén non dunha maneira moi planeada, senón porque dame vergoña. E isto é algo certo, porque, bueno, porque o meu traballo é moi persoal, porque teño inseguridades, porque durante anos pois, arrastrei o síndrome da impostora dunha maneira moi clara, porque, eu que sei, porque cada vez máis que as redes sociais pois, pome medo, e tamén porque me dá moita preguiza, porque noto que é algo no que podo engancharme, digamos, ese feedback de xente que te está a dar constantemente opinións ou... Entón, non me consideraba madura, nin sequera cando non había redes sociais, sabes? Consideraba que non iba a poder levar ben eso. Entón, quizáis agora
Sempre digo isto, cada 5 anos que me fan algunha entrevista digo non, sí, xa vou poñer unha página web, xa, polo de agora non é doado. Teño unha página web, podedes descargar aí o catálogo de algún do meu traballo, pero cústame. Pois supoño que da fotografía comercial pódese vivir, pero sí, hai que como que especializarse, que ser moi bo, hai moita xente que se quere dedicar a isto porque é moi atractivo tamén, é algo que está moi nas novas xeracións, que son moi audiovisuais de por sí, entón é complicado porque está moi democratizado, non é como antes que un fotógrafo de boda pois era o que tiña aquela aparataxe que non tiña ninguén máis, non? Entón, penso que non é imposible, pero sí que é moito máis difícil que hai anos. E sendo fotografía artística ou dedicándote á arte, pois é moitísimo máis, todavía máis complicado. Entón, bueno, a maioría da xente que é artista, en realidade ten outros traballos ou ten outras fontes de ingresos que non son relacionadas directamente con esa producción artística. Tamén hai quen sí, pero bueno, penso que son unha ampla minoría. Se perdemos a capacidade de imaginar outros futuros, pois estamos vendidos, non? Entón, iso é un traballo. Eu o que fago máis, penso que é non tanto proxectar o que se pode facer, senón destapar o que hai, dunha forma moi simbólica, non é fotografía documental, claramente, e queixarme. Penso que a queixa é algo que temos que facer moito máis as mulleres e as clases que estamos por debaixo todavía nesta maneira de pensar neste sistema que, bueno, que se non cambia vamos a pique, ou seja, máis vale pensar en positivo. Eu non son unha persoa moi positiva en xeral, pero, bueno, se non me amarro a isto non sei que me queda.